A Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense regresará en 2022 á Catedral de San Martiño para ofrecer o seu tradicional concerto de Aninovo, que se celebrará o día 2 de xaneiro ás 6 da tarde con aforo limitado e retransmitido a través da web da institución provincial. Desta volta dedicado ao cantor e poeta Juan Corzo Álvarez. Temos que pedirlle a aquel que todo pode que por medio deste concerto da Real Banda chegue ao San Martiño, noso patrono, para que nos axude nesta situación en que os nosos cidadáns tantas veces están pasando e vemos que están pasando unha circunstancia bastante difícil como consecuencia do COVID-19. O noso homenaxe a Juan Corzo, que hai que dicir que tamén, informar que o día anterior, o sábado, día 1, a 1 da tarde, tamén vai facer un cántico esa figura da leiteira que hai na calle do Paseo, entonces tamén vai facernos unha mostra. A Real Banda de Gaitas, entre outras obras, estreará 3 fragmentos da égloga operística Pastora da Serra Sola, coa colaboración dos cantores Iria Estévez e Gabi Reboredo, os violinistas Tatiana e Mijaíl, así como da agrupación de cantareiras de Queixumes dos Pinos e o profesor organista Manuel Rei Olleros.